Pues son Estefanía Bello, son maquilladora de cine, televisión y teatro, de moda. Y yo soy Ángel Amaro y son director de arte también de Calquera Proyecto Audiovisual. Digamos que o director artístico é como unha especie de responsable de a estética da serie, digamos, de a estética plástica e a estética de color, que tamén é moi importante. E na estética da serie entra vestuario, entra maquillaxe, entra peluquería e entra a propia dirección de arte, que son decorados e efectos. A escenografía é como a plástica do guión. Todo o que vemos que lle pode pasar aos personaxes nos lugares onde sucede e todo o que acompaña os personaxes de atrezo, eso todo, comprende a escenografía dunha peli, dunha serie, dun documental. O estilismo, digamos que o compendio de diferentes vestuarios e estéticas que contan a historia do proxecto que vas facer, non? Non só a prenda, sino os complementos, sino o tipo de pelo, o tipo de piel que ten que ter, os colores, que ten moito que ver, que estamos dirigidos por o director artístico que ten un concepto moito máis global da estética do proxecto. O equipo de arte está formado por un director de arte, despois está a rexiduría, que son, digamos que, a parte do equipo que se dedica a buscar certos obxectos, a fabricar certos obxectos que nos fan falta para rodar, todo que aparece que non sean actores. Despois están os atrecistas de avance, que digamos que son os que van preparando os próximos decorados que se vayan a utilizar para rodar, para que estén preparados o día que haxa que rodar neles. E temos os constructores, carpintores, que forman ese equipo de avance. E logo temos os atrecistas de rodaxe, que son os como os ollos do director artístico na rodaxe. Son os que todo ese atrezo que xoga nunha secuencia, repárteno, esta é a pitillera de Manolo e estas son as gafas de Pepe. Reparten ese atrezo e, aparte, vigilan en combo, cando estamos rodando e vendo a secuencia, que todo está todo o mellor que poda estar ou todo como deba estar. É dicir, se hai un, imagínate, unha secuencia e hai un xarrón que está dado a volta, eles son os encargados de dicir: espera un momento, este xarrón está dado a volta, teño que poñalo ben, e ahora sí que podes gravar. Maquillaxe está composto por unha jefa de maquillaxe que normalmente é a jefa de maquillaxe e perruquería, que é a que diseña, digamos, a parte toda a parte de maquillaxe e perruquería, está unha jefa de peluquería e despois están axudantes tanto de maquillaxe e de peluquería como auxiliares. A veces hai posticeros que só se dedican a facer posticería, efectos especiais que solo se dedican a facer efectos especiales mecánicos, non digitais, o sea, analógicos, non digitais, digamos. Pero efectos especiais é un equipo que forma parte de maquillaxe, pero un equipo aparte. Creo que é un dos maiores exemplos de traballo en equipo. E o que nos guía basicamente é como o guión, e do guión entre director de fotografía, director e director artístico sacan como unha paleta de color o inicio de toda a serie ou da peli ou do proxecto que sea. E esa paleta de color defínenos en que colores nos entra en cada decorado que vamos a estar. Si cambiamos de lugar e a luz cambia, e a dirección artística con maquillaxe, peluquería e todo eso ten que cambiar, e todo eso vai rexido por unha paleta de colores que son os colores que decidimos que queremos contar a historia e que nos axudan a contala, porque realmente un peinado, unha maquillaxe, un decorado, un atrezo, por pequeno que sea, un vestiario, teñen que contar tamén a historia. Si temos que contar a historia de un home que vive na miseria máis absoluta, teremos que contar con unha casa que seña miserable, con unha luz pobre, con un aspecto descuidado, con unha roupa rapastrosa, porque senón, aínda que o actor tivera un acting espectacular, si de repente está nun lugar increíble, cunha luz maravillosa e vestido impecable, ninguén se vai creer que ese home está vivindo nunha miseria.
Claro. Entonces, todos aportamos algo para que a historia seña creíble. Depende dos proxectos, non? Pero en xeral, o ideal, e como mellor se traballa, chámate un director ou un jefe de producción, ofréceche un proxecto, contache as condicións salariales e o tempo máis ou menos que vai durar, e mandache un guión, que ti lees. Unha vez que lees ese guión, falas con un director, vais contando pois, un pouco as líneas estéticas que ten claras na cabeza, as líneas de temáticas do guión, e ti propós estéticas. Él propón as súas estéticas, eu propoño as miñas, e en base a eso decides, pois a mí me gustaría, que che parece este personaxe, leva peluca ou non leva peluca, ou é mellor que teña a piel máis oscura, ou eu me imaginaba este personaxe desta maneira, como moi delgado, moi alto, entón, para poñerlle un tipo de vestuario que favorezca esa languidez, porque pasa fame. Entón, unha vez que ti lle propós, que faz un mood board, ou faz un dossier con propostas estéticas, aí e cando seguramente haxe unha reunión de equipos, unha lectura de guión e de posta en común. Despois desa reunión, empeza o diseño dos decorados realmente. A medida que vas construindo o decorado e o director vai xa ver o decorado todavía en construcción, el vai vendo o que lle pode funcionar e o que lle pode funcionar, e aí siguen che pedindo cousas todavía. Sempre nos axudamos de trucos e de certas cousas para axudar o director a dar os planos que necesita dar. Todos os jefes de departamento nos comunicamos entre nós, claro, porque sabemos o que cada un quere, secuencia por secuencia da película ou da serie, o que vamos facer. Entón, cando vamos a rodar, chimpum. Nesta secuencia dixemos que tiña que montar a cabalo e tiña que beber un vaso de auga e lle caía por riba. Pois el sabe que ten que ter un vaso de auga, eu sei que teño que ter outra camisa e teño que secarlle o pelo ou a barba porque lle vai caer auga por riba. Entón non pasa nada. No. Pero se non se fan esas cousas... Creves que houve esas reunións previas de equipo, eu incorporeime un pelo tarde, incorporeime un mes antes de empezar a rodar, más ou menos. Entón non sabía nada de que iba a historia. E eu leín o guión, pero bueno, o guión tampouco, como é unha historia moi visual, tampouco era algo que te explicase si leías a historia e si entendías a historia, pero non entendías por onde viñan moitas cousas que facían. E eso explicaronmo na reunión, tanto os guionistas como o director, foron capaces de meternos dentro a todos os equipos, eu creo, para que ao final acabase sendo como unha creación común, como un... vamos facer a casa dos irmáns Krivinsky. Isto ten que ser con todo, con cremas e con cachos. Sí, pero bueno, isto facemos aquí, non, pero é mellor que lle dé sol de aquel lado. Esa foi a miña primeira experiencia de creación común e con un resultado moi satisfactorio para o equipo de arte, pero para o resto dos equipos creo que é o mismo. E ese proceso de creación no que entramos antes e o mantemos durante toda a rodaxe, deuse, por exemplo, tamén na Esmorga. Ignacio Vilar, cando nos presentou o proxecto e quería, bueno, pues presentou o proxecto e díxeme que quería que o fixese eu, e eu había lido a Esmorga no instituto, non me acordaba nin, o sea, si sabía cal era a historia, pero non entrando dentro para como para poder facer unha película. E é unha cousa que el fai e que é moi inteligente, e é meterte dentro da película pero deixando que tú lle aportes a parte artística que el necesita e que non controla. Entonces, fixemos como... Eu debín ler con el solo como 4 veces o guión. Solo, Ignacio e eu. E eso fixo mismo con o resto de equipo, cos actores, con todo o mundo. E despois tuvemos unha reunión conxunta. E nesa reunión, era o que falábamos antes con Fanny, era onde saliron as ideas. Pois, eu creo que Cibran debe ir así, eu creo que Milomes debe ir así, eu creo que este decorado ten que ir así, eu creo que este así, este vestuario así... E tamén un gran exemplo de creación común, que eu creo que todas estas cousas, despois ao final notas no resultado. Tes unha liña de color que seguir, tes claro, aínda que eu non vaya a peinar a nadie ou non vaya a vestir a nadie, teño claro como vai ser o personaxe vestido, claro, cando me entre neste decorado, e podo axudarlle co que poda, a maquillaxe, a vestuario, a peluquería, e a sonido, a luz, o sea, é como un traballo conxunto no que todos nos axudamos a todos. Oh, pois, facemos así. Claro, todo o traballo previo que se fai antes de o día 1 de rodaxe,
é o traballo máis importante que facemos, porque despois non temos tempo. Vou falar de unha peli que me gustou moito facer, porque foi un reto personal potente e disfrutei na moito, que se chama Operación, que é unha peli galega, que en coprodución con outros productores, que se fixo en Colombia. Foi un proxecto super difícil e duro, porque me chamaron para irme a Colombia 2 semanas antes. Entón, en 2 semanas preparei un viaxe a Colombia e unha película. E claro, tens que levar todo o material, non me podía levar o meu equipo, tiña que contar con xente colombiana, que foi un placer absoluto traballar con xente colombiana, pero temos maneiras de traballar moi diferentes, entón, a principio tens que acoplar. A hora de crear os personaxes, estamos falando que non é Europa, que as pieles e o tipo de pelo non é occidental. É outro tipo de piel. Ten un color completamente diferente, ten unha textura diferente e o pelo tamén. Entón, a maiores hai unha temperatura brutal, cunha humedad brutal, entón os materiales mutan. E todo o que estás acostumbrado a facer aquí, que funciona moi ben, chegas ali e non vale. Na historia era unha familia con moitos fillos moi pequenos e que tiñan que estar moi maquillados, que non é algo moi habitual, os nenos casi non se maquilla, e ali tiñan que estar super sucios, o bebé tiña mogollón de feridas porque se supón que estaba enfermo, que se estaba morrendo, e tes que traballar con efectos especiales nun bebé. Estamos falando sempre de efectos digitais e de efectos especiais. Digamos que os efectos hai varios tipos de efectos. Hai efectos de maquillaxe, de perruquería, de amputacións, efectos que son sobre todo do departamento de maquillaxe e perruquería. Sí, que son como analógicos, quero decir. Son efectos que se fan, claro, mecánicamente, sobre a piel e con cousas que se tocan. Exacto, fan eles postizos, fan bombas para que salga sangre. Sí, sí, cortes, quemaduras ou cousas así. Despois están os efectos físicos, que son lume, fume, néboa, que é un equipo tamén, é un equipo de efectos especiais, pero aparte, que sí depende do equipo de arte, pero son autónomos, digamos. Tú dices, mira, temos aquí unha lareira e aquí vamos ter lume. E vamos ter lume durante 4 horas este día. E eles toman as medidas de seguridade oportunas, montan o seu equipo para que o que teñas ali pareza un lume de verdad, pero non o sexa, porque realmente non podemos facer, se hai unha lareira, non podemos facer un lume con madeira por o ruido que fai a madeira cando estala e cando se queima, e o que facemos é preparar un efecto especial que é como un hornillo de gas coa conducción fora do decorado que vai a unha bombona de gas butano normal, e encima poñemos unhos troncos de metal ou de cerámica que nos axudan a que non haxa ese ruidos e a que o sonido non teña problemas. É o que che digo de colaboracións entre equipos sempre, sonido non teña problemas de que este sonando chisporroteando a madeira e este ensuciando o que están dicindo os actores, que o que ao final queda sucio hai que doblar, entonces con esas cousas todas. E logo temos a parte dos FX, que é unha parte que eu non controlaba moito e creo que agora xa somos profesionales, que é a parte dos efectos digitais, que, bueno, en Galicia non se fixo moito todavía, eu en Serra Moura tiñamos algún croma nunha ventana, facíamos algunha cousa con croma, pero non ao nivel de unha serie que estuvemos acabamos a semana pasada, que é El final del camino, que aí sí que hai moitos planos en cada capítulo que son digitais, e tanto digitais de inserción de construcción en 3D, de borrado, imagínate, estamos rodando nunha plaza e hai unha farola que non pode sair porque é do ano actual e estamos rodando no século XIX. Eles borran esa farola, pero, claro, para todo eso que eles necesitan facer, necesitan que este prepensado para que non haxa problemas logo en postproducción. Entonces, volvemos a falar outra vez da unión entre todos os equipos, porque eles, cando chegan aquí, dicen, mira, necesito que me pongas allí unha tela verde, necesito que me pongas aquí unos puntos de track, e son cousas que eles nos piden, sobre todo a arte e a dirección. Bueno, construir un decorado, digamos que é máis traballoso,
pero é máis fácil rodar nel, porque o decorado cando se construe, estás pensando nos tiros de cámara, estás pensando nas entradas de luz, e tes todo colocado onde tú queres que este, onde tú queres que este, e o director quere que este, e o director quere que este. Entón, o truco máis básico do cine e da televisión é a cuarta parede. Famosísima. Claro. Entonces, esa cuarta parede son paredes móviles. Tú rodas nun escenario cerrado, pero son paredes móviles que permiten sacar a cámara fora do decorado para poder facer unha distancia hacia os actores e poder facer tiros que te convenzan de que estás nun decorado real, nun tal. Que pasa? Que cando vas exteriores vas a un sitio que non podes mover nada. Entonces, a preparación normalmente é máis sinxela, pero é máis complicado, digamos, para o realizador, director, poder facer unhos tiros de cámara que el traía pensados por o espacio en sí, porque si tes 30 metros cuadrados, tes 30. Nun decorado mellor, si tes 30, podeslos convertir en 60, pero nunca tes esa facilidade. Sí. Un decorado é un truco en sí. Un decorado é unha parede que é de pedra, pero non é de pedra. Unha parede que é de barro, pero non é de barro. Unha parede que se move, un techo que sale, todo un decorado é un truco. Hai alguén que lle pega un puñetazo a unha parede. As paredes dun decorado son de madeira de 4 milímetros. Si das un puñetazo, rompes a parede. Entonces, o mellor o que tens que facer é, nesas reunións previas que falábamos antes, de, bueno, pues nesta pelea que vai pasar, nesta pelea vamos a facer esta coreografía e vai acabar que este dalle un codazo a outro e en vez de darlle a él, dalle a parede. E entón, nese cacho de parede, si temos que poñer unha protección para que o actor non se lastime cando faga o acting, e temos que reforzala para que parezca unha parede de verdade e non temble, e para que non afure, non se rompa, non se lle vaya a pintura. Claro, é que o noso traballo é traballar con trucos. Sí, total. Nos somos os reis dos trucos. Claro. O sea, de feito, unha gran frase que repetimos constantemente, que non se vea el truco, que non se vea el truco. Quero dicir, tú estás decorado nun plató, pero ese decorado está simulando a parte exterior do propio decorado. Tú abres e estás nun plató, nunha nave industrial. Pero cando abre a porta de entrada, ten que parecer que estás no prado onde estabas facendo, onde está a casa. Entonces, eso todo que tens que reconstruir ali dentro para que pareza que cando se abre a porta ti estás realmente no decorado de fora, son trucos. Estamos claro. Todo o tempo facendo trucos. Sí. Eu lembro unha peli que fixemos en que é unha peli galega tamén, de coprodución galega, que se chama Toro, que é así coprodución galega con productora de Madrid, que é unha peli que sucede nun día e é unha peli de acción. Entón, empezamos en lugar de gravala a favor de récord, digamos, a favor de continuidade, gravala empezando por o momento un da escena un que se ve na película, empezamos polo final, empezamos grabando o final e vamos en contra da continuidade da película. Entón, que facíamos? Porque nos, de repente, un actor tiña sangre, tiña mogollón de peleas e tiña unha má vendada porque tiveron lle cortar, intentaron cortar a man e tiña a sufrir a varias peleas, entón empezábamos polo final cando estaba destrozado e aos pies da muerte. Que tivemos que pactar co director e que el decidira donde iba a colocar a sangre de todas as peleas que sufrira. Entón empezamos por colocar a sangre en nos lugares que él decidía que iba a caer a sangre e empezar por unha sangre seca que se iba sendo máis fresca en medida que íbamos acercándonos ao día un, o sea, o a hora un da película. Pues mira, a mí gustoume moito crear esta última serie donde estivemos porque, bueno, por lo que implicaba, estábamos rodando unha serie do século XI, que empezaba no século XI e acababa no século XII, e tiñamos no equipo unha arqueóloga e un historiador, porque que pasa, do século XI e do século XII non hai datos, o sea, hai datos de excavacións e hai datos de o que alguén presupón que había aí, pero realmente ninguén sabe como era. E entonces, claro, pues tínhamos que facer a cidade de Santiago de Compostela no século XI e a primeira pregunta foi, pero e as casas como eran? Claro, e entonces atopaste con que
hay tres historiadores, ou preguntas ya a 25, e cada un dache unha resposta similar, pero en algo difire dos demás. E entón, claro, era un rollo de poñer en común. Pues levaban pedra. No, pedra no podían levar, porque cómo iban a levar pedra. Sí, hombre, pues yo creo que levaban pedra, pero solo hasta 60 o 70 centímetros, porque claro, a pedra era muy cara y no había que nada quitar la cantera. Creo que eran de pedra hasta arriba. Entonces, atopaste con todo eso. ¿Qué pasa? Fue muy bonita de crear, porque nos tomamos unas decisiones que seguramente unos crean que sean acertadas y otros van a creer que no. Pero tomámolas por un sentido estético, realmente, porque non haber ese consorcio, non sabes, no, pois as casas eran azules, casas azules. Pero si non está claro, e o azul non queda tan ben como verde, pois o mellor as casas son verdes. Entonces nos tomamos as decisións máis que nada por sentido estético, sempre en concordancia con eles. Bueno, Fenómenos foi unha peli moi chula porque foi moi naturalista e a veces estamos moi acostumados a falar de traballos super espectaculares con moitos efectos especiais e sangre ou moita posticería e nos olvidamos de traballos que son moi pequenos pero moi ben feitos precisamente por eso, porque ninguén, o espectador non se fai preguntas de si é verdad ou non é verdad, simplemente é verdad e punto, e para min ese é un traballo super ben feito, non? Entón, Fenómenos foi unha peli donde o traballo de maquillaxe e perruquería foi moi sinxelo, pero moi delicado. O sea, cada persona se tiña o seu pequeno toque. Pois Miguel levaba un bigote postizo, Touriña levaba un tatuaje aquí que casi non se veía, pero que era unha F de Fenómenos. Ai, esa cosiña aí. Que si un pendientiño, que si... Estas cosas que fan que son pequenas cousas moi pequeniñas, pero que fan que a persona se este cuidado e como integrado, así... Que nadie está aí, bonito, sin nada máis, non? E que realmente moitas veces son máis difíciles que facer o complicado de Hulk. Claro, decir. Claro, grandes cousas que son moi aparentes e con catro cousas dices, pues, xa está, claro. Sabes? Tú si tes a Hulk diante, estás vendo un tío verde con unhos músculos moi grandes. Pero... E xa te estás fixando solo neso, quero dicir, non te vas a... Ai, sí, mira o que tiene debajo del pelo, mira... Claro, para min, cando o máis difícil, cando ves un director, eu quero un tío normal. Eso é difícil. Y dices tú, ¿y claro. Ahora qué es normal? Claro. Si puedes ir a estudiar a Estados Unidos, es un sitio donde en cine concretamente, es un mejor sitio para estudiar. Si no puedes ir a Estados Unidos, vaya a Londres a estudiar caracterización en cine. Si quieres estudiar maquillaje más de teatro, iría a Italia. Pero en España sí que hai cousas, en Barcelona e en Madrid tes escolas ou formadores que traballan ben e que se ensinan ben. Pero en Galicia de momento non moito. Hai algún sitio, pero está empezando aí. Sí, eu creo que a xente da nosa idade somos máis fillos da experiencia que fillos da escola. Eu fixen, empecé a arquitectura. E derivei nesto porque tiña un colega que facía serie, que me lo paso moi bien, que vente, que é unha fiesta, que non sei que, e aquí quedamos. Pero... Bueno, eu son das poucas que me formé a saco, porque eu tiña moi claro desde moi nova. Claro. eu non o tiña tan claro. E empezamos, e empecé nesto, e tiña os conocimientos que tiña de arquitectura, pero que non son aplicables tampouco a unha obra audiovisual. Entón, sí que o que te forma é a experiencia de traballar moito, aquí temos suerte que temos a Televisión de Galicia, que para nós, ao final, a que nos dá de comer a moitos e moito tempo, e a que nos permite crear, tendo un escaparate para enseñar. Hai outras comunidades, teño compañeiros que son de Murcia, e non teñen televisión autonómica, e claro, dicen que ali hai algo, si hai unha productora que faga unha película para alguén de fora, si hai unha productora que vaya a Murcia a facer unha película para ali, pero non hai esta industria que temos aquí, que tampouco temos moita, pero bueno, que temos polo menos, sí que nos ven ben.